Boas tardes, estamos con Lidia Senra, diputada no Parlamento Europeo pola coalición AGUE Europa e damos a benvida por primeira vez aquí aos estudios de Radio Líder e de xornal de lugo.com. Moitas gracias. Alexandra, vai a facer unha pequena semblanza de, do currículum de Lidia Senra. Lidia Senra Rodríguez, eh, nada na por, pobra do Brollón, é unha destacada sindicalista do agro galego. Foi membro da executiva da Coordinadora Labrega Europea durante 4 anos. Comezou a colaborar cos comités de axuda a loita labrega a mediados dos anos 70. No ano 1989, accede a Secretaría Xeral do Sindicato Labrego Galego durante o transcurso do Terceiro Congreso. Lidia Senra participou en diversos encontros internacionais representando a Vía Campesina, Movimento Labrego Mundial que agrupa organizacións de América, a Asia, África e Europa. Ademais, interviu activamente nos tres foros sociais europeos celebrados en Florencia, París e Londres. No 2014 presentouse como candidata a deputada eleccións europeas do 25 de maio por alternativa galega de esquerdas en Europa a esquerda plural e foi elexida deputada. Ben, eh, que sentiu cando lle cortaron por falar en galego que primeira vez en, en no Parlamento Europeo? Bueno, pois un pouco a situación de falta de recoñecemento dun dereito básico dun pobo como é o podernos expresar na nosa propia lingua, non? Entón, eh, pois eso que é que unha situación ten que avanzar e que temos que ter o dereito como pobo a expresarnos na nosa lingua alá onde esteamos eh, eh, sería posible que os tradutores do portugués eh, eh traducir o galego ou non hai posibilidades do punto de vista xa non técnico, senón de, da organización do Parlamento? Está organizado con... hai momentos en que hai 24 cabinas funcionando non? entón o problema non é os tradutores de portugués ou os tradutores incluso de español das dúas cabinas falaron comigo non? o problema, pois, é polo menos o técnico, eh? porque hai problema político, evidentemente, xa xa, claro, claro. pero o problema problema técnico o que, o que transmiten é que a pues, unha cabina de calquera outro outra lingua con unha persona formada pois nun portugués en Lisboa ou claro. bueno, nun portugués digamos oficial pois que non é capaz de eh, facer correctamente a traducción desde o galego non desde a, mi, da expresión que eu teño non entonces eso, o problema técnico en principio parece ser que é ese. Contenos un poquiño como se desenvolve o seu traballo cando non? non está no Parlamento Europeo, o sea, digamos o que é o traballo de campo para logo chegar ao Parlamento, que as propostas, todo isto. Pretendemos desde a alternativa galega de esquerda en Europa e tamén foi o compromiso eh, na campaña electoral o de intentar eh, que o Parlamento Europeo sea un pouco a caixa de resonancia das problemáticas que os distintos colectivos están traballando aquí no país, non? Entón, pois, nese contexto o que intentamos facer é, é contactar, coñecer cal é a realidade, que é o que está pasando, cales son as preocupacións eh, do, do noso pobo e a partir dai, pois dentro das eh, competencias que poden ter as políticas europeas, intentar que eso chegue ao Parlamento. iso por un lado, non? Por outro lado, tamén intentamos pois que, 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 os colectivos podan visitar o Parlamento Europeo e incluso facilitar moitas veces encontros e, e entre, el, entre eles mismos para a partir dai eh, intentar crear rede que se coñezan e que podan seguir colaborando como foi por exemplo a idea que, que se organizaron no Parlamento Europeo as xornadas sobre o acaparamento de terras en, en Galicia non? e dar visibilidade, pois, por exemplo, ás zonas de montaña, como foi as xornadas que fixemos eh, pois, moi recientemente aquí en BCRA, que a pesar da importancia, da gran importancia que teñen as montañas para o conxunto da ciudadanía, non socialmente creo que non o temos asumido é moito menos dende as institucións, non? Se si o medio rural está abandonado, a montaña é a gran abandonada, e hai que decir dúas cousas con respecto, só dúas, moitas máis aí, pero só dúas que nos dan unha idea da importancia que ten a montaña para a sociedade, a nivel mundial. A metade da poboación depende das montañas para ter auga, eh? Auga para a vida. E a segunda é a gran biodiversidade que se garda nas montañas e que se non as coidamos, se non permitimos que haxa labregos e labregas vivindo na montaña, exercendo a actividade agraria e que os povos de montaña se podan desenvolver e a partir desa actividade económica xenerar outros, outras dinámicas, non outros postos de traballo, pois dificilmente como, como humanidade e como sociedade poderemos sobrevivir, polo menos nunhas condicións de vida dignas e, e Diso imos falar precisamente da, desas xornadas da de, de, eh, de Esquerda Unitaria Europea en Becerreá que asistiu, por certo, unha ponente austríaca. Como se desenvolveron esas xornadas? Bueno, as xornadas eh, foron moi positivas eh, Aí hai saliron unha cantidade de, de propostas e de, de líneas de, de traballo impresionantes foron moi positivas eh, por unha cousa, basicamente porque foron unhas xornadas nas que se pretendeu eh, primeiro, ver As difer a diferencia das políticas eh, de montaña eh, en Austria co noso país con Galiza, non? Como eh dous estados que están na Unión Europea poden facer políticas tan diferentes na montaña, collendo o caso de Austria, que é un caso onde xa incluso dende antes de entrar na Unión Europea tiñan a conciencia do importante e do fundamental que era manter as montañas, manter a vida, a actividade agraria, polo tanto, as persoas vivindo e traballando na montaña e producindo alimentos na montaña, é un país como, a, como a noso, como a Galiza, dentro dun estado que pasa totalmente da, do medio rural e especialmente da montaña. Incluso cos fondos europeos ver como en Áustria se utilizaron para desenvolver e para fixar poboación na montaña, que aquí pois pasouse olímpicamente, non? Entonces eu creo que iso foi moi interesante de ver e que que, que bueno, que a propia xente De aquí foramos conscientes a través das dúas visións diferentes do contraste que hai, non? E por outro lado, porque deron lle voz a colectivos e a persoas que viven na montaña que puxeron encima da mesa a problemática desde a súa propia vivencia e desde a súa propia experiencia, e o mismo que as propostas de traballo que se fixeron, non? Foi moi interesante e por outro lado tamén foi moi interesante ver a través de unhas mostras que houbo de tres proxectos diferentes, como Xente Moza está intentando buscar eh, o seu medio de vida, crear eh, o seu propio autoemprego, emprego na montaña con proxectos concretos, que son experiencias, eu chamo de resistencia, porque a pesar de todo están loitando por sobrevivir aí e por demostrar que se hai vontade política Hai persoas que teñen gana de estar e que incluso pues, intentan facerlle frente ás adversidades, yo yo desdeixe das administracións, yo abandono das administracións, non? O sea, que poderíamos estar na antesa de que nun futuro, agora mesmo, bueno, pois pues, toda a zona oriental eh, da provincia de Lugo, eh, sobre todo, que era a que máis pobada estaba con eh, con Cervantes e con o Cocaurel Caurel que podría haber unha, unha, volta a xente nova que poda, xente moza que poda recuperar, por exemplo, aldeas e, en, en, que ámbito estaremos falando? No agrario ou máis no turismo rural? Hein? Bueno, eh, nós partimos eh, nas jornadas que dou claro que se non hai actividade agraria se non hai personas traballando a terra e producindo alimentos na montaña ningún outro proxecto a partir de ten, vai ter vida. Eh? Eh, un turista para ir á montaña E iso tamén no decía moi claro en Austria. O turismo mantense porque hai labregos e labregas eh na actividade, porque a xente que vai á montaña non quere ver unha montaña morta, non quere ver simplemente paisaxe, sí. un paisaxe que, porque o paisaxe tamén se mantén na medida en que as persoas están integradas nel e forman parte del e, e teñen a súa vida ali. non? Entonces eu creo que o o punto de partida ten que ser que hai que ter actividade agraria, manter actividade agraria e gandeira na montaña. Se non hai eso, a montaña abandona, desaparece, non? E outra cuestión moi importante que que salió tamén é que é importante eh eh atacar as bases do patriarcado para que as mulleres eh, se queden tamén nas zonas de montaña porque se non somos capaces de eh, avanzar nese sentido e se as mulleres marchan da montaña porque encontran máis independencia encontran a súa, digamos, a súa independencia económica e que lle permite ter tamén unha vida propia eh, pois vai ser vai ser moi difícil, non? E se as mulleres non se quedan na montaña evidentemente non hai futuro, non? Entón eu creo que iso tamén foi unha clave que se tocou e que se tocou tamén dende o análisis do que é pois eso, o patriarcado e do que son as, as políticas actuales que non están tampouco contribuindo a avanzar en romper ese sistema. Sí, porque outro día eh, escuitaba queixarse a varios eh, habitantes das fragas do Eume eh, pola, polo constrichimento que existe eh, para a actividade de... Eh, cando entras nun, nunha zoa onde xa está eh, catalogada que é moi difícil facer cousas Est, hai demasiado encorsetamento eh, nas zonas de, cando as declaran da reserva da biosfera ou cando as declaran eh, parques naturais, etc. Bueno, eu creo que as figuras de protección teñen efectivamente unhas limitacións pero si eh, creemos que é necesario conservar esas zonas, non? pero tamén da mesma maneira decimos que esas limitacións eh que que veñen ao mellor pola vía de non poder facer determinadas actividades, hai que compensalas económicamente, a sociedade ten que compensar esas limitacións que podes ter na actividade con outra, con, é dicir, compensalas para día, que a xente sí, poida vivir, poida mm. vivir eh na na montaña e incluso pois axudar a desenvolver outras actividades que son posibles dentro de esas figuras de limitación. E logo tamén hai que decir e e eu creo que as persoas que se ven afectadas así o viven e así Si o teñen porque é así que hai moitas veces moitas restriccións para unha actividade determinada que ao mellor non é tan impactante e sin embargo non hai problema ningún en pois ao mellor montar unha canteira en rede sí. natura ou montar outras actividades que si sí, son tremendamente impactantes co medio e logo por exemplo en canto a actividade agraria pois poderia ser eh, eh, e, gandeira, non? actividade de produción de alimentos nesas zonas poderia haber eh, un apoio forte e decidido para a agricultura ecolóxica e tamén un apoio forte e decidido para promover eses produtos e para facer toda unha, un punto de partida diferente e que, que ao millor as limitacións que veñen por un lado poderían convertirse en ventaxas polo outro. O problema é que isto se non hai políticas de apoio decididas é imposible facelo a nivel individual. Igual que é imposible conseguir, por eso antes decía que eran proxectos de resistencia, conseguir que a montaña volva a ter actividade, volva a ter poboación, fixar poboación na montaña, se non hai políticas decididas, porque o outro pois son proxectos de resistencia que están moi ben e que demostran que é posible se hai vontade política. Porque aquí como eh, diríamos nada é por acaso non? se as cousas se desenvolven dunha maneira ou doutra é porque estamos facendo políticas e estamos utilizando fondos públicos para facer políticas nun sentido ou no outro Xa no sanitario eh, hai uns días vostede trasladou a Comisión Europea a problemática do ULA no referente aos servicios sanitarios que exixen os lucenses parece que polo momento é un asunto de difícil solución non? Bueno, creo que o, a sanidade é un servicio público fundamental para un pobo. Eh? Para, neste sentido, ahora mismo estamos nunha batalla donde o capitalismo chegou A, xa a un punto onde nada importa, onde o único que importa é o negocio. Entón, a problemática da sanidade ven, eh, por un lado, polo interés. Eh? en a empresa privada en facer negocio coa sanidade e eh, eso evidentemente vai eh, vinculado a accións por parte das administracións no sentido de non avanzar en nos servicios públicos. Eso por un lado. E, por outro lado, está vinculado tamén á cuestión da débeda pública. Non se pode esquecer que aquí os dous partidos que sosteñen o neoliberalismo, que é os conservadores e os socialistas e demócratas, tamén aquí no Estado español, fixeron un acordo eh, no... no no Congreso dos Diputados dunha reforma express da Constitución para priorizar o pago da débeda. E iso significa sacar diñeiro público do, do orzamento, dos orzamentos públicos para priorizar a deuda. Se se prioriza a deuda, vai á costa de outros servicios. En este caso, estamos falando da da, da saúde, da, dos servicios básicos para atender a saúde dos habitantes e das habitantes de Lugo e do país, pero tamén é, no ensino. Non? Entón, eu aí quixera facer unha chamada de atención moi forte á sociedade que eh, a saúde das persoas non se pode comerciar con ela e ten que estar por encima de todo e aí temos que ter un compromiso clarísimo de defendela a saúde pública e a sanidade pública con uñas e dentes, e, e a enseñanza igual porque son eh, servicios básicos para a población e ten moito que ver pois pues eso, ca deuda, ca austeridade e co negocio privado non? entón, eso é eh, a ideoloxía neste momento dominante é o que lle interesa o capitalismo, é o que está facendo quen sostén estas políticas neoliberais e o combate, desde o noso punto de vista, ten que ser eh, moi forte, non ten que ser total. Eh, queríamos avanzar en propostas e en cuestións que, que normalmente eh, non nos chegan eh, de primeira man, sino eh, por medio de, de comunicación o pago, ou en este caso o impago eh, dos mariñeiros das plataformas noruegas. Parece ser que onte eh, conocíamos que a cuestión o, o propia Unión Europea apoyaba de que se pague. Como está esa situación, este sintres? Bueno, hai este colectivo de persoas que traballaron moi duramente nas plataformas en Noruega, nos barcos noruegos, e que as cales lle foi retido un, un, un diñeiro non durante a súa época de traballo e agora pues, pois, Noruega non lle recoñece ningún dereito. Non? Entón, eles que están reivindicando é que lle devolvan ese, es, esa cotización e actualizada, claro, aos, aos momentos de hoxe. Entón, bueno, Noruega négase. Eh, dentro da propia Comisión Europea, pois, dende a alternativa galega de Esquerda en Europa, levamos feito bastantes, bueno, pois, desde preguntas, unha carta que asinamos, eh, que, promo que se promoveu desde a alternativa galega de Esquerda, eh, é asinada por varios eurodiputados e eurodiputadas de distintos estados, até, bueno, a carta a Thyssen e agora unha carta a alta representante a Federica Mogherini, non? Que está aínda sin responder. Entón, bueno, un pouco o objetivo é que haxa presión para que o goberno noruego pois cumpla eh, con, esta, con esta obriga, non? E con este dereito. Aí hai dous cuestións. Unha, que desde o noso punto de vista eh o goberno galego debería implicarse eh a tope para conseguir que o goberno español intente abrir un proceso de negociación con Noruega porque iso pode ser resolver tamén pola vía de chegar a un acordo entre os dous gobernos, non? E por outro lado, a nós párcenos que ainda que efectivamente desde a Comisión Europea se nos está dicindo que temos razón, que hai base e que e que e que iso que que debería eh pois recuperar que que os eh, o colectivo de mariñeiros debería recuperar ese diñeiro, a nós párcenos que tampouco están utilizando todas as eh, posibilidades que terían a través das relacións con Noruega eh, para para conseguir facer sí. andar isto, non? Entón, bueno, nós estamos aí pois intentando na medida do posible ser útiles á loita deste colectivo e intentar pois por todas as vías posibles ir poñendo graus de, are de area para para que por fin pois poidan chegar a conseguir recuperar este diñeiro que lles pertenece. O sea, que non sempre cando miramos o norte é a panacea, non? Ah, evidentemente. o norte tamén son capitalistas e tamén defenden os intereses do capital, claro, evidentemente. O día 1 de xaneiro eh, rematou o prazo da moratoria para a construcción naval civil en Ferrol. Eh, coa perspectiva destes dous meses, en que situación se encontran nestes intres os asteleiros galegos? Bueno, eh, eu penso que eh, desde as administracións, tanto desde a Galega como desde a do Estado, estuveron desaproveitando conscientemente eh, toda esta etapa E, desde logo non houve unha política decidida para ir a por todas para ir buscar traballo para os asteleiros que pode haber no trasfondo por no trasfondo de todo isto pode haber o desdeixe porque aquí eh, neste momento estás intentando convertir todo o público en privado é, así pasou recientemente con a ENA que era unha empresa que que, que generaba beneficios, entón non se entende. Entón, aquí hai un intento de privatizarlo todo, de traspasar todo o que pode ser beneficioso para a sociedade traspasalo á empresa privada. entonces eu creo que a dinámica na que eh, os gobernos están con respecto aos asteleiros públicos galegos pois vai no mesmo sentido. Eh, hai unha cousa que a mí me preocupa moitísimo e que está pasando moi desapercibida aínda que xa levan tempo traballando que o tratado de libre comercio entre os USA e, eh eh, a Unión Europea. Eso está todo moi solapado, está ono facendo caladiño e, e a realidade es é que ten unhas reformas de moito calado. Incluso podría eh, facer que os parlamentos a, a, a voluntade popular dos, dos diferentes parlamentos dos estados queden eh, solapada por isto. Eh, que nos pode informar disso? Porque isto creo que é unha cousa de grande importancia para, para todos. Si, ¿no? si, sí, sí. Os tratados de libre comercio son moi importantes. Hai multitude deles en circulación Constitución eh, neste momento está en debate porque están negociando eh, o Tratado de Libre Comercio como ti ben decías entre a Unión Europea e os Estados Unidos de América non? entón este tratado ten efectivamente unhas cláusulas unhas mecanismos de resolución dos conflitos que eh, bueno, pois pode acabar condicionando efectivamente a vontade popular e pode acabar e, desde o noso punto de vista é un traspaso da soberanía dos povos ao poder das multinacionais as propias multinacionais non? entón desde este punto de vista é tremendamente perigoso non? E, e ten incluso eh, ten, eh, queren establecer mellor dito, mecanismos que farían que por exemplo todo o que se avance na sanidade, na privatización, perdón, da sanidade ou da enseñanza ou de outros servicios, non? E todo o que se avance neso poderia eh, casi facerse irreversible porque o que havería que indemnizar as empresas que se fagan con estes servicios públicos, pois sería pois a mellor a ruína, non? É dicir, sería, están intentando avanzar en mecanismos que fagan irreversible que calquera goberno de esquerda que veña detrás e queira revertir as cousas, por exemplo nestes cuestións que son tan básicas, como decíamos antes para calquera ciudadano ou ciudadana Que non poda facelo, non? Entón, nese sentido, creo que é tremendamente perigoso e que a ciudadanía eh, debería haber un debate moi grande, social moi grande, para que todo o mundo foramos conscientes do que está en xogo con este tratado, porque vai máis alá incluso do que é o comercio. Pero xa, no que é o comercio en sí, tamén ten cuestións eh, moi graves, eh? porque, en primeiro lugar, eh, non é normal, non é de recibo que nestes momentos e en calquer momento, pero máxime ahora mismo eh, todo o mundo é consciente de que o pico do petróleo se alcanzou, é dicir que estamos o pico de extracción de petróleo xa se tocou, non? Que estamos en descenso, donde tamén incluso o gas natural está a piques de chegar tamén ao seu ao seu pico, non? Ao seu teito. Entón, nesse sentido, plantear unha política que o único que vai facer é despilfarrar enerxía con eh, movendo eh, alimentos que é unha cousa diaria que se move cantidad de alimentación cada día ou movendo outros produtos ao largo do mundo, cando os podes conseguir nun radio cercano, non ten absolutamente sentido ningún. Segunda cuestión, con respecto, xa non estou entrando en cuestións económicas, eh? estou entrando en cuestións eh, que preocupan ahora mesmo no planeta, a cuestión energética. Segunda cuestión que é importantísima nisto, o cambio climático. Estás eh, dicindo, e os gobernos parece ser que están moi preocupados por a cuestión do cambio climático, por a crisis climática, por o cantamento global, como que iramos expresalo, e resulta que están eh, promovendo unha cantidade de, de tráfico de alimentos e de outras mercancías, pero alimentos, cada día que, eh, que están ese transporte está contribuindo á emisión de gases de efecto invernadeiro. Por outro lado, Dentro da do, do sistema agroalimentario, a parte do comercio está a parte da produción, fomentar sistemas de produción industriais e eh, tamén está contribuíndo a emitir gases de efecto invernadoiro, cocal todo o que dicen de, de prestar preocupados non o están levando á práctica. Os tratados de libre comercio son eso, é dicir é incidir moito máis negativamente e a nivel económico é un golpe para as pequenas e medianas explotacións agrarias. Eh? Eso é unha evidencia, o peche, a eh, aceleración da destrucción das pequenas e medianas explotacións e tamén das pymes, das pequenas e medianas industrias. É dicir, non é beneficioso absolutamente para ninguén a non ser para un pequeno grupo de industrias que se dedican ao negocio da agroexportación e para todo o que é o, o modo de produción industrial. Por lo tanto, non ten sentido ningún estar falando desto. E isto non quer decir que que neguemos o comercio internacional, non, non o negamos, pero o que si negamos é o tráfico de, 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 de alimentos e de cousas que podes ter no teu entorno. Logo, se si queremos tomar café, evidentemente temos que importalo. Se si queremos tomar cacao, temos que importalo. Se si noutros partes do mundo, pois queren ter, eh, non sei, pois algún produto que non teñen de forma natural no seu país, pois teñen que importalo. Pero isto tamén ten que ter unhas reglas. Porque non é normal que, que se este hipotecando a base eh, territorial da alimentación de moitos países no sur para eh, mover mercancías eh, para importar cousas non? entonces eso para nós é básico hai que telo en conta tamén. O futuro mellor da agricultura con países como, como o noso estaría en pequenas explotacións ecolóxicas por unha parte revertiría xente outra vez a, a, agricultura e, e por outra bueno, pues, estaríamos aforrando toda esa enerxía o sea, pode ser sustentável o unhas pequenas explotacións ecolóxicas Claro, o ser ecológica, o produto é ou non van por aí os tiros. Vamos a ver, eh, nós defendemos oh, un cambio total na na agricultura, na política agraria que leve precisamente ao que nós eh, estamos defendendo pois eh, e que incluso é un planteamento que vean defendendo a vía campesina en todo o mundo, que é a soberanía alimentaria, o dereito de cada pobo a decidir a política agraria e alimentaria en función das súas propias necesidades. Non? Neste contexto é evidente que para soster o planeta é necesaria unha agricultura eh, basada na agroecoloxía que xenere alimentos sanos e de calidade para a ciudadanía que preserve o medio e que preserve a terra. Son totalmente rentables eh, socialmente, desde logo xa hai moito tempo que está demostrado que son rentables e incluso xa non é que digamos, pois, dende o sector agrario ou dende o ámbito político xa está habendo traballos como, como o, o libro que vende de publicarse recientemente de Joan Carlos Carreira e Emilio eh, Martínez que que fala precisamente de de outro modelo de agricultura que é posible e da rendibilidade de outro modelo de agricultura para a sociedade. Están concienciados realmente os parlamentarios europeos eh para parar isto que están preparando os negociadores? pero o Parlamento Europeo eh, mayoritariamente eh, está, está presente eh, a dereita e os, o, o eixo de, de socialistas e demócratas hai un acordo eh, moi, moi claro, igual o estilo da gran coalición alemana é un acordo que está funcionando para a constitución desta comisión e que está sustentado lóxicamente pola maioría do Parlamento entón a conciencia de onde ven a conciencia ven da loita e da presión do povo da ciudadanía, dos distintos colectivos que están loitando en distintos frentes, entonces bueno, nós Os, os grupos políticos, como pode ser o grupo da Esquerda Unitaria Europea, Esquerda Verde Nórdica, na que eu me inscribín como parlamentaria europea, ou, ou grupos como os Verdes Ale, pois eh, non temos neste momento forza para ganar votacións, e inda que atuberamos eh, para soster os cambios, ten que haber unha organización moi forte da ciudadanía. Non hai cambios se, si, primeiro, as forzas que pretenden dar o cambio nas institucións non responden aos, eh, ao que realmente están defendendo os colectivos e ao que está defendendo a ciudadanía e os cambios, enda que os houbera, non se sosterían, os movimentos sociales e as organizacións sindicales son, non, son, non teñen a forza suficiente e o interés en soster eses cambios. E, o sea que é unha cuestión peliagude, pode ser que non se pode parar, porque estamos falando do tratado de libre comercio con Estados Unidos, pero estás tamén negociando o de Canadá. Se, será semellante, non? O de Canadá está cerrado xa, e xa sabemos cousas do de Canadá, e xa sabemos, por exemplo, que pretenden, unha vez que entre en vigor, que pretenden que... Bueno, pretenden, non. Abren a, a importación de carne, por exemplo, eh, equivalente ao 0,6% porcento da produción é do consumo da Unión Europea, eso que quere decir, quere decir que se si xa somos autosuficientes a nivel da Unión Europea na na carne, na produción de carne, o que vai significar é sacar do mercado carne dos nosos das nosas explotacións de vacún de carne e isto para nós é grave e volvemos outra vez un pouco ao mismo, non? Que sentido ten importar algo que tu tes no teu ámbito cercano, non? E ademais que sentido do tempo, por exemplo, eh estar eh, eh pois eso movendo esa cantidad de alimentos cada día. Entón, eso é preocupante, eh, porque vai ser dar un paso máis. O de Canadá non está ratificado aínda, pretenden sometelo a ratificación no Parlamento Europeo durante este ano eu de todas formas son optimista no sentido en que está habendo unha presión moi forte da ciudadanía, está habendo campañas en toda a Europa, pero non só en Europa, sino tamén en Estados Unidos en contra deste tratado, porque volvemos outra vez un pouco ao principio, son tratados que responden única e exclusivamente aos intereses das multinacionales. E non só o que se me esquenceu antes, non estamos falando só de, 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 agricultura neste tratado ou de, da, dos mecanismos eh, que van traspasar a soberanía dos povos ás multinacionais. Estamos falando tamén do intento do que lle chaman a converxencia regulatoria que é equiparar a legislación. É dicir, non sabemos moi ben que a nivel laboral, por exemplo, as normas eh, aquí na Unión Europea son máis favorables eh, aos traballadores e traballadoras que son nos Estados Unidos, por o so que se pretende é equiparar a Europea dos Estados Unidos. A nivel de seguridade alimentaria pasa exactamente o mismo. Aquí hai moitos produtos que están... Aquí non temos... A agricultura industrial non é... non é que non teña problemas, pero hai produtos eh, químicos que aquí están proibidos, que en Estados Unidos eh, están autorizados. Os transgénicos que aquí temos aínda un nivel de contención nos Estados Unidos abertamente. Eh, alimentos procedentes de animales clonados que aquí están proibidos en Estados Unidos. Non, é dicir, hai, hai radiación dos alimentos, hai toda unha serie de, de, de normas que influyen eh, na seguridade alimentaria e, eh, e que, que en Estados Unidos non... Sí, sí, Están a piques de rematarse o sistema de cotas lácteas na Unión Europea, algo que le van reivindicando os labregos galegos dende o mesmo momento en que se instauraron. Eh, porén, comezan a oírse voces demandando que as cotas sigan. Explíquenos un pouquiño o estado da cuestión. Bueno, dende, dende o sector aquí en Galicia Eh, eh houve unha loita moi forte cando cando se entrou no mercado común e cando se empezou a aplicar a organización común do mercado do leite, non? E as políticas leiteiras, porque eh era tratar eh realidades eh diferentes ca a mesma política. Entonces, o que se defendía naquel momento era a necesidade de ter máis dereito a producir porque se bueno, encaixábase nos totalmente e ademais nos, o noso mercado eh, o noso mercado eh, de, de produtos lácteos estaba en aumento e polo tanto éramos no, deficitarios con relación ao noso mercado pero unha vez dito isto tamén penso que sempre estuvo moi clara a necesidade de que houbera un control de produción a nivel europeo e que Europa non pudera producir indefinidamente por dúas razóns unha que na medida en que eres excedentario e hai liberalización total da produción e dos mercados eh, o precio vai baixar, polo tanto, vai arruinar a pequena e a mediana explotación eh, familiar. E, por outra, tamén moi importante que eh, non é de recibo estar importando eh, soia e cereais de, de países do sur, eh, de, bueno, de Estados Unidos, e eh, de medio mundo mundial, para producir unhos excedentes Eh? producir moi por encima do que é o consumo da Unión Europea e logo arruinar os mercados dos países do sur non? Entonces creo que son dúas componentes moi importantes e, e outra componente importante é que esa importación de soya faise fundamentalmente a base de expulsar o campesinado das terras que necesita para producir a alimentación básica dos seus povos no sur do planeta. Entón, esas eh, son cuestións claves que hai que ter en conta se realmente queremos ter unha política que sirva para toda a humanidade, non? Por si non estar dicindo que apoiamos o desenvolvemento dos pobos do sur porque queremos o libre comercio está totalmente é totalmente falso e é unha ironía, non? Por non dicir cousas máis graves. Bueno, Entón, nese sentido, pois sí que se seguimos defendendo que haxa o control da produción e un dos instrumentos para controlar a produción e as cuotas, é dicir, a asignación dun dereito a producir a cada productora e productora na Unión Europea, pero que sí queremos tamén é que haxa reparto. Eh? Porque non é tampouco normal, e iso xa se deu tamén aquí en Galicia, que houve, unha, debido ás políticas agrarias, houbo unha desaparición de pequenas e medianas explotacións de produción de leite nas zonas do interior e foise concentrando máis cara ás zonas atlánticas, non. Eso tampouco é de recibo, é decir, ten que haber produtores e produtoras de leite en todo o territorio, en todas aquelas zonas que teñen pasto e que teñen eh pois base territorial para producir ese leite, e ligado a iso ten que ir un precio que cubra os costes e o traballo de producción, porque senón dá igual que podas producir esto infinito porque non vas poder producir isto infinito. E que lle parece eh, o que saiu estes días atrás de, de a multa a, a todas as centrales leiteiras mm -hmm. Que se pode facer con este? Sitio? Bueno, vamos a ver, en primer lugar, eu creo que as industrias lácteas veñen facendo o que lle dá exactamente a gana, porque a administración lle ven permitindo facer eso xustamente o que lle dá a gana. Dende, dende as distintas organizacións e eh, dende o sindicato labrego galego desde fai moitísimos anos veñen demandando eh, a necesidade da negociación colectiva a nivel da, da, da alternativa galega de esquerda en Europa e aquí no Parlamento galego, eh, vimos demandando tamén a necesidade de eh, establecer os cauces para que haxa unha verdadeira negociación colectiva, donde os representantes dos sectores productores se poden sentar coa industria e poden chegar a acordos de precio mínimo, porque se si isto se dera, eh, non pasaría isto. A normativa da competencia é eh, A, a, a lei da competencia pois non deixa de ser eh, unha lei para favorecer precisamente as grandes empresas, porque esa mesma lei é a través da que se lle impide chegar a acordos eh, entre, entre, sí. entre productores e industrias acordos de precio. Entonces si eso se eso se tuvera feito, non estaríamos neste momento falando do que estamos falando. E despois, claro, a mí pareceme moi ben que se castigue efectivamente as prácticas irregulares, pero o que ten que asegurar a administración é que eses millós de multa esa cantidad de miles de euros de multa non vai salir precisamente dos produtores e produtoras. Que é o eh? que temen agora, declaraba. Incluso a multa, eh, en comparación que a 800 millóns, a multa é de 200 millóns, ainda hai 600 millóns, eh, eh, separan 600 millóns entre a multa e o que conseguiron. Pero o máis curioso era que a propia... eh, eh Eh, ministra de Agricultura preocupábase moito polas industrias e non di nada dos labregos que foron e dos gandeiros que foron os que, os que en realidad selle susurpo esos cartos non? Claro, claro, é que os, os eh, produtores e as productoras son sempre os gran prexudicados, efectivamente e no, eh, desgraciadamente hai que decilo así eh, nas institucións neste momento o que menos preocupa é o traballador, a traballadora, o labrego ou a labrega o que menos preocupa é as clases populares, entonces como eso non preocupa Claro, a súa preocupación é a industria, pois bueno, pois que se preocupe algo e que poña as os cauces para evitar que precisamente esa multa repercuta nos produtores e a Vamos a avanzar outro tema de cotas, pois estamos rematando xa eh, o tempo. Eh, o tema das redes de deriva, eh as cotas eh a, o xeito é unha rede de deriva pequeñiña, pero si sí é é rede de deriva eh, a final da Arana por boa e non xa sacarán os mariñeiros dicen que non afecta para nada a, porque non é que incida directamente arrastando no fondo mariño como está esa situación? Bueno, pois esa, o tema das redes de deriva e o salvagardar da prohibición das redes de deriva o que é a pesca artesanal que neste no noso caso, no caso galego, sería o xeito é unha batalla que empezou pois desde que se constituíu neste novo mandato a Comisión de Pesca non? Entón, nese sentido, o que se ve, hai unha proposta da Comisión Europea que, bueno, pues, plantea a prohibición de todo. Tamén o que se viu durante este debate é eh, que a Xunta de Galicia pasou totalmente de informar e de, decir que, bueno, explicar cal era a situación aquí, que había o xeito, que había a pesca artesanal, eso, según dice a comisión non recibiu en ningún momento ninguna preocupación nin a xunta de Galicia lle transmitiu nada cosa por outro lado tampouco nada rara desgraciadamente non porque eh, a preocupación que ten pois por a, polas cuestións básicas para este país pois está bastante queda bastante evidente non pero Decir que foi un debate importante, como digo, desde que se constituiu a Comisión de Pesca, e que, que bueno, que ali, en, en principio, eh, todas as, as forzas políticas presentes na Comisión de Pesca de Galicia, todas eh, estamos de acordo en que eh, a pesca artesanal ten que quedar excluída da prohibición das redes de deriva, e eh, no Parlamento, no que é o a comisión de pesca no parlamento hai bastante consenso, non? mañá remata o prazo para facer enmendas. Nós temos, bueno, pois un pouco despor de falar co con distintos eh, personas, representantes eh, do do xeito, pois 200 colectivos do xeito. Temos tamén preparadas segmentas que recollen estas preocupacións e, bueno, esperemos que a partir daí a comisión entre en razón e ganemos esa batalla, pero un pouco como a sempre, esa batalla ganarase porque o sector se mobiliza e o sector está aí. Con respecto ás cuotas. Nos pensamos tamén que a pesca artesanal ten que quedar excluída da aplicación das cuotas de pesca. Esa é a primeira cuestión. E a segunda cuestión, creemos, e así o temos planteado, temos presentada tamén unha unha pregunta á Comisión Europea no sentido de que é necesario volver a abrir o debate para ver os criterios polos que se asignan as cuotas aos distintos estados membros e despois, e iso xa é unha cuestión daqui, dentro do propio estado español hai que ver tamén o reparto, porque o reparto perxudica gravemente a pesca galega e volvemos outra vez un pouco ao do leite, é dicir, se nós temos unha presencia importantísima na pesca como tiñamos e temos unha presencia importantísima no leite, non é normal que á hora de repartir un dereito a producir ou un dereito a pescar, como é o caso das cotas de pesca, ou, ou, ou digamos, que o país dentro do Estado que, que ten unha gran capacidade quede tremendamente perxudicado, iso non é normal. Entón aquí algo está, está grave está pasando e despois tamén instar unha vez máis ao goberno da Xunta a que agarre o touro polos cornos, porque xa está ben, eh? xa está ben. Eh días atrás dirixiuse vostede a Comisión Europea para denunciar que as reformas legislativas do Código Penal que está levando a cabo o goberno central eh restrinxen dereitos fundamentais, segundo as súas palabras. A Semade, a través do rexistro desta pregunta tamén pide contrastar coa Comisión a posibilidade de vulneración de distintos tratados internacionais por parte do goberno español. A que tratados se está referindo neste caso? Bueno, pois eh por exemplo, a carta de de dereitos fundamentais da Unión Europea recolle como un dereito dos traballadores e traballadoras o dereito á folga, mm. eh? A liberdade de expresión eh hai, é dicir, estamos nos referindo a todos estes dereitos que están recollidos tamén en tratados internacionales e que a propia a propia eh, eh é dicir a propia carta fundamental de dereitos eh, de a propia carta de dereitos fundamentais da Unión Europea recolle é que con estas reformas se estánse vulnerando. Eu eh teño que recordar que aquí, no noso país, sin ir máis lonxe, hai catro, dous traballadores e dúas traballadoras eh, condenados a pena de prisión, que non entraron aínda no cárcere, pero que están condenados a penas de prisión por exercer sí. o dereito á folga. Eh, a partir das reformas que están intentando poñer en marcha, bueno, son reformas que eh, van única e exclusivamente orientadas a intentar reprimir as loitas sociales e a protesta social porque estamos nun momento onde o capitalismo arrecia, onde queren por encima de todo salirse cor seus intereses salir eh, cor seus beneficios e o goberno que está facendo é poñer as bases para que tamén dende o aparato do Estado contribuir reprimindo a ciudadanía para que sigan os intereses do capital por encima dos dereitos das persoas e eso non o podemos consentir e temos que denunciálo non podemos consentir unha volta atrás non podemos deixar que nos engañen con eufemismos como que esconden a cadena perpetua co eufemismo de pena de prisión permanente revisable eso é volver atrás, é volver a cadena perpetua, podemos chamarlle como queiramos, e eu creo que eso temos que ser moi conscientes que leva, levamos moito loitado eh, a ciudadanía as nosas generacións pero os que, as, os que nos precederon incluso deron a súa vida moitos e moitas ou acabaron na, no cárcere para eh, ter Eh, avanzar nos dereitos, avanzar nas libertades Non podemos permitir que a libertade de expresión A libertade de, de, de movilización, a folga eh, En fin, os dereitos que, que temos acadados Non podemos permitir que volvan atrás Ben, pois ata aquí o tempo eh, de conversa con Lidia Senra. Agradecemoslle moito que estivese hoxe aquí diante das cámaras e tamén eh, en Radio Líder. Eh, a ver en calquer momento. Nada, pois foi un placer para min compartir este, este espazo con, con vos e tamén, bueno, pois cando que irades, eh, seguimos falando. Ben, pois moitas grazas, grazas, e ata unha nova entrega de Falando con...